En Rianxo, un dos principais portos da Arousa, con barcos censados que se dedican a este tipo de arte, non as teñen todas consigo. A volandeira segue a ser a principal especie e a que salva un pouco a campaña. No primeiro día capturáronse uns 3.000 kilos, cun prezo medio que rondou os 2,37 €. Na xornada deste martes apenas 800 kilos, debido tamén ao mal tempo e de que moitas embarcacións xa non saíron a traballar polos avisos de temporal no mar. A actividade veuse ademais condicionada neste inicio de campaña polo peche de dúas das principais zonas de traballo, a consecuencia dos elevados niveis de chumbo. A ver, o primer día que foron temos dúas zonas que están pechadas, dúas abertas, na zona que máis estuveron traballando foi na de Puebla. A verdade que o primer día a maioría da xente que foi traballar, que foron 31 barcos, colleron o tope de 50 kilos por persona. A verdade que, polo que din eles, que en esa zona que hai algunha volandeira, pero bueno, ao ser tanta cantidad de barcos nunha mesma zona, vai durar pouco. A ver o que pasa agora no resto das zonas, se nos abren, podemos traballar con normalidade xa en todas as zonas. O resto de especies apenas tiveron incidencia na rula rianxeira. No primeiro día de actividade, 118 kilos de chopo, 430 kilos de faneca, 40 kilos de nécora e 13 kilos de polvo. O resto do recurso falan que de nécora non hai moita, pero bueno, non traballaron, a verdade que non estuveron traballando moito, foron á volandeira, a maioría dos barcos víronse para terra. Esperemos que estes días, así como vai avanzando a campaña, que teñan a opción a poder, aquí de tempo, a ir á nécora e ir a outras especies. Pero bueno, polo que falan non hai moita nécora nin moito chopo por hora. A maioría dos mariñeiros mostrou tamén a súa disconformidade polo feito de prohibirlle, despois de ter capturado os topes de volandeira na zona aberta, poder desplazarse a outras áreas para seguir traballando con outras especies. Levaron os guardacostas dicindo á xente que non podían traballar nesa zona por ter volandeira a bordo. Dentro do seu ten a súa lógica porque pode haber o caso de que poida algún barco ou calquer cousa que poida meter volandeira no medio da outra e sería o que é a perdición para o sector porque desa forma pecharían todas as zonas e non poderíamos ir a volandeira. A pesar de que aínda é moi cedo para sacar conclusións ou atoparnos nos primeiros días do inicio da campaña, todo apunta a que será un mal ano para a flota do Bou de Vara, que deberá prolongar a súa actividade ata marzo.